Aquí non se fala gallego normativo. O galego normativo falan todos os que non falan gallego. Solamente para presumir de que son superiores aos que falamos gallegos de normal. Polo tanto, poden coller a miña gaita e metela na boca. Ou soplarle. No, soplarle yo no, que soy malísimo. Pinchencho el juego. Se mo sopla un gallego normativo, estoupan. Estoupan, claro. Pois ojalá lle estoupen na barbilla, oiches. Opa! Hoxe é 25 de julio, o día en que moita xente de Galicia se acorda de Galicia e despois olvida delo resto do ano. Peor galego non é o que non se fala, o que se fala para creerse superior. Puches naquizar os coñóns ca fiestra. Colles unha aceitona, mételle unha almondra, porque así dirán os galegos normativos, Améndoa, una améndoa. Aceitona. para rascar a cola. Cando che mandaban a salir encerado para subrayar as partes das frases sin taxe. Sin traxe como me imaginaba eu a profesora de educación física. Wow. Por lo que fora, non me imaginaba. Iba a ser como unha uva pasa. Cuanto máis uva pasa, mejor se pasa. Eu non vou escutar outra cousa. Sí, pero se dijo que outra cousa, vamos preso estima e seu. Cando estaba facendo flexións, sempre metía man por debaixo. Tens que levantar un pouco máis o cu. Era tocona, me refiero de tocar, non que era todo tocona. A min os profesores fixeron odiar a asignatura de gallego. Eran os profesores máis especialitos de todo o puto instituto. Eu se non acabara na cárcel cajaba na man e pasáballe pola cara a toda esa xente. Porque hai palabras que non entendo. A veces digo, pero que carallo acaba de decir? Ti dille todo que sí sempre. Solamente preocúpate no momento en que lle digas que sí e baixen o pantalón. Aí escapa. Depende cando vais. Se vais unha tipa e Juan te pode conducir. Ainda pode ter un cable colgando. Mentre non faga toma tierra. Toma tierra é o que lle dixo eu que merda na man. Toma tierra. Solo hai dúas cousas que lle teño medo de verdade. A primeira, un examen de próstata. E a segunda, a un crucigrama en gallego normativo. Hostia. Cuando falan castelán son una chica fin. Son como Hannah Montana, lo mejor de los dos mundos. Pero ti cambias de idioma moi rápido. É como estar vendo un vídeo en Pornhub e poñer o Counter Strike de golpe. Ai, estou chorando da risa. Mentre sea da risa non de que che aprete un huevo contra a fiestra. Huevos non teño. Fiestra sí, pero huevos no.